Londres. Museo de Historia Natural, 1797. O Dr. Shaw recibe a pel de una extraña criatura con cola de castor, patas de rá, esporón de galo, pel de toupa, peteiro de pato e dentes. O Dr. Shaw afirma que se trata, sen dúbida ninguna, dunha fraude. O ornitorrinco, catalogado polo propio Dr. Shaw como o espécime máis extraño do mundo animal, por diante da mantis relixiosa, que devora o macho despois da cópula, e da araña tigre, que vive máis de 150 anos. Pero, como dixo o Dr. Shaw, é que o ornitorrinco é un bicho moi, moi raro, e o que aínda non sabía o Dr. Shaw é que ademais se trata dun mamífero que pon ovos, e é velenoso, máis raro imposible. Ou quizáis non. Pois facemos un castelo. Vale. Vale. Ti que vas ser? A princesa. E ti, Rocío? A raíña. Pois é un... o cabaleiro. Fosas máis que o coche. Oxe é o meu aniversario, regalarme este vestido. Convidei a todas as nenas do cole a unha merendola na casa. Vaya, todos menos os xosís, que moi raro. Xa dende cachorro, o ser humano é capaz de catalogar os seus conxéneres como raros e normais. Identificar os espécimes raros e proceder á súa marxinación. Invitei a toda a clase a unha festa que vou facer esta finde, que meus pais non están e meu irmán pira camoza. Bueno, a todos non, menos a Xosé Luis, que é super raro. Os bichos raros que sobreviven sen caer na normalidade sofren polo rexeitamento dos seus conxéneres. Hola. O sufrimento humano é unha situación tan común como a dolorosa e un mecanismo eficaz que a natureza deseñou para provocar unha crise que desemboque nunha decisión. Se un espécimen non se adapta de forma natural á súa manda, sempre pode utilizar unha ferramenta da natureza perfeccionada por miles de anos de evolución. A camuflaxe. A vida na cidade, ou igual que na selva, consiste en loitar pola supervivencia. Os seres humanos adultos enfróntanse á dura pugna polos recursos escasos. Hai algúns exemplares especialmente ben desenvolvidos para esta tarefa. Lembroches que este test é para avaliar a súa personalidade. Así que poden ser sinceros. De feito, pedímoslle sinceridade. Vostede, señor Tomé, que levaría vostede? Eu unha illa deserta levaría pastillas de auga potable, un coitelo de cazador para conseguir comida e protección e unhas bengalas para pedir auxilio. Eu unha manta isotérmica para protexerme tanto do frío como da calor, unha batería autorrecargable e unha lanterna. Estupendo, señora Gómez. E vostede, señor Pereira? Pois eu levaría a PlayStation Portable unha selección dos mellores xogos, un clásico como o Tetris ou o Pac-Man, un de estrategia... Raúl Pereira non vai pertencer á nosa empresa. O meu adestramento en recursos humanos permíteme distinguir un individuo que presenta claros síntomas de timidez patolóxica, illamento social e incapacidade de liderado. Iso por non falar da súa enfermiza obsesión polos videoxogos. Moi ben. Dígame agora, por que esta empresa debería collelo a vostede e non a ningún dos outros candidatos? Non todos os bichos raros se camuflan. Algúns exemplares afrontan a dura loita polo sustento sen renunciar ás súas pautas de comportamento. Se
sinto, pero non te lo perfil Pizza Móvil, que Pizza Móvil busca nos seus empregados. O bicho raro, que non quere renunciar aos seus costumes, sempre lle queda a opción de esconderse e hibernar na súa guarida. O desenvolvemento das novas tecnoloxías facilita a vida afastado da manda. E ata axudan o exemplar marxinado na sempre dura busca de parella para a reproducción. Chica dulce, 22 años, simpática. Eso está por ver. Normalita, con gafas que me hacen más inteligente. Esta é un crollo seguro. Preciosa, como soy. Se dice que camino a lo modelo. Mi nariz es chata y mona y tengo un tatu en... ¿Te gustaría verlo? Claro. Busco a alguien que me quiera, que me adore y que me haga feliz. Que sepa sumar y restar y que su vida tenga metas. Estoy más querida. Estrella errante. Busco una estrella errante. Soy una escorpio soñadora, simpática, extrovertida, sincera. Me encanta hablar. Busco a alguien que crea que el amor verdadero existe. No quiero besar príncipes que se conviertan en ranas. Prometo contestar si me escribe. Pode que che pareza un pouco raro, pero é superlóxico. Igual que a lúa chea influen nos seres humanos, e iso é un dato científico, pode xo dicir calquera, tamén os astros influen. E niso basea o horóscopo. Eu vou todos os anos ao Greenfield e ao Primavera. Tamén vou ao Sonar, pero é moi caro, non creo que este ano poida ir. Vitaminas. Todo está nas vitaminas. Sen elas estaríamos perdidos. Queres unha? Vas comer o que queda? Porque o meu exmozo era Sagitario ascendente Cáncer, que non ten ninguna compatibilidade cosa de ascendente Escorpio como a min, pero a min non me importou. Ainda que sí, porque me dixo. E ti que signo es? Tauro, creo. E o teu ascendente sábelo, porque é o máis importante. Non. Se queres calculocho. A ver, a cora naciches. Non fai falta. A verdade non sei sincero. Por favor, eu valoro moito a sinceridade. É que paso dos horóscopos un montón, e paso deste tipo de citas. Son sempre unha excepción. Case que prefiro marchar con Lara Croft. Esa quen é? Levo 5 anos no mundo da hostalería. Nesta cafetería ano e medio. E esta leva máis de 6 meses quedando aquí con tíos e nada. Así que debe ser rara, tipa. Graciñas, volva pronto. O espécime raro que segue fiel a sí mesmo, quédanlle estas opcións. Aceptar ser un lobo solitario. Unha praza a la 3. Quixiches unha? Son unha? Non. Ou rebelarse e buscar parella. Unha non. Como sexa. Para lograr este obxectivo, o máis lóxico é buscar o macho en ambientes propicios, onde o bicho raro se sinta un máis. Non mo digas. Escorpión ascendente Aries. Como subeches? É o meu traballo. E con o seu curso de elaboración de cartas astrais, ti tamén podrás conseguilo nun prazo máximo de 6 meses. De verdade? Ademais, xa che contarei, porque tamén facemos excursións ao campo para observar mellor as estrelas. Cursos de outras moitas materias. Esoterismo, tarot, tantra... ¡Tantra! Dentro dunha manda que o acepta, o bicho raro fácilmente esquece que é raro. O ser humano é de todas as criaturas da natureza a única que pode verdadeiramente ser rara, marxinal o raro, creer que é raro sen selo, ou ser raro e non crelo, e todo porque é o único que ten liberdade. E o ornitorrinco, pobre, está condenado a ser un bicho raro sen ni siquiera escollelo.